Podemos ter un momentiño? Podemos ter algunha pregunta? Tempo para algunha pregunta? Só se pasaron 1 minuto e medio. Consideración xeral basada en datos e en experiencia propia. Estou en total desacordo con Resina cando di que Xela Arias e Luisa Villalta sí que foron dúas poetas marxinais. Estou en total desacordo. Se pode demostrar con datos, non se pode facer esa afirmación sin acudir á bibliografía existente, quero decir, as múltiples reseñas que ambas tiveron, e de maneira moi especial Xela Arias, en cada un dos libros que publicou. A presencia pública de Xela Arias e Luisa Villalta foi patente e evidente en cantidad de ocasións, como eu mesmo puden testificar. Pero, bueno, isto nos vería moi longe, e creo que, se se afirma que foron autoras marxinais, hai que demostrarlo con datos. En segundo lugar, non só por intuición, claro, en segundo lugar, se eu digo, nun momento dado, que hai exceso de reflexividade na obra inicial de Luisa, podo confundirme, e posiblemente non hai exceso, e posiblemente a miña é unha visión moi subjetiva dun tipo de poesía que a min personalmente me interesa menos. A mí empecé a interesarme a poesía de Luisa a partir de En Concreto, pero eu diría o mesmo dun autor home que dunha autora muller. Eu non entendo por que esa afirmación crítica implica que desde a crítica patriarcal ou desde a posición patriarcal estamos minorizando a unha poeta ao decir que súa obra é excesivamente reflexiva. Sencillamente non o entendo. Non sei que decir, Pepe. Xa sabes que decir que é a sensibilidade, e de feito aquí citei un extracto de Luisa na que di outra cousa que me fagan caso, e poderíamos preguntarlle a Paulino que como se sentía ela na recepción. Sentíase ben representada, Paulino? Non se entendí exactamente. Luisa sentíase ben representada, que lle facían caso dabondo, sentíase segura na recepción, ou entendía que ocupaba un espazo un tanto marxinal? Non pensaba que ocupase un espazo marxinal. Quero dicir que os problemas eran de índole moi primaria, eran problemas de que escribían nunha normativa de mínimos e que non había maneira de que conseguise publicar nada, pero non creo que fosen problemas por consideracións por ser muller. Eu creo que non. Eu teño unha conciencia de estar moi próxima. Nunca escoitei a Luisa queixarse de estar marxinada por ser muller. Pois eu teño a conciencia de ser unha muller nova a finais dos 80. E teño a conciencia de cal era a visión da cultura e do que contaba e do que non contaba, non? E do importante e do menos relevante. Iso é como vivíamos nós, Mara máis eu, pero Chus tamén, non? E iso é algo que por máis que fale contigo nunca consigo comunicarte, Pepe. Un exemplo moi concreto, Pepe. Pepe, un exemplo para, si só vou dar un exemplo así, a pesar de que estou aquí na mesa moderando, vou dar un exemplo moi, Pepe, querías exemplos concretos, vouche dar un exemplo concreto que, por exemplo, nos anos 90 faise unha historia da literatura galega. Cando se trata o tema da poesía galega actual, nin Luisa Villalta, nin Ana Romaní, nin Xela Arias aparecen nomeadas. E curiosamente a persoa... Non, é verdade. Sí, ese libro. É a historia da literatura galega da SPG, publicada na nosa terra, vale? E ademais dá esa casualidade de que un dos editores colocou as súas fotos, porque ni siquiera as nomeaban, vale? Ese exemplo, podes consultalo. E, bueno, de verdade, é unha pena, pero, bueno, temos a sorte de que imos poder ler as súas intervencións. E temos que rematar, porque senón as persoas que me dixeron que tiña que ser malísima eu quería só puntualizar medio segundo. Bueno, é tempo que perdes para ti, que o saibas. O perdo perfectamente. Vale. Que Luisa, independientemente de que sí tiña un concepto moi feminista da vida e da relación, pero ela non entendía o feminismo sin os homes. O sea,
os homes formaban parte dese feminismo, de tal maneira que cando a convidaban a facer, a recitar, ela sempre decía que quería que tamén participaran homes. Non entendía un recitado nada máis que feminino. Nada máis. Nunca estuvo en ningún recitado. Estiven con ela nun recitado solamente éramos mulleres. Sí, pero non lle gustaba eso. É verdade, sí. E non só iso, e non quero, que non se trata de ofender a ninguén, nin se trata de nada. Te felicito, Mana, de verdade, de corazón, me emocionaches absolutamente con este, é como se estivese falando con Luisa, por momentos, de verdade. Eu creo que todas as mulleres en algún momento da nosa xeración sufrimos e seguimos a sufrir. O pensamento abstracto é moi molesto. Eu aínda o sufro hoxe en día cando intento compartilo con xente próxima. Sinto unha soedade que me podo ver reflexada neso mil son eu tan soa. Bueno, moitísimas grazas. Moitísimas gracias a vos.